Non nos insulten. O alcalde de Outes dicía fai tres días, un exalcalde de Outes que ahora quere ser deputado que nos os practicábamos política, violencia de género política. Iso é un insulto a todas as mulleres, é un insulto ao feminismo, pero é un insulto á intelixencia. É un insulto porque neste país as mulleres seguimos soportando recortes nas políticas de violencia de xénero. É un insulto porque seguimos soportando salarios menores que os dos homens, un 20%. É un insulto porque mentre se le recortaban en dependencia, non seguíamos nos facendo cargo dos coidados dos maiores e dos dependentes. Non nos insulten, señores do Partido Popular, non nos nos insulten as feministas, non nos insulten as mulleres, porque tumbamos un ministro e poderemos tumbar un goberno.